Ola, son Zaira Antelo Iglesias e vou a falar sobre o libro As aventuras de Breogán Folgueira. O seu autor é Darío Xoán Cabana. É un escritor español, de obras fundamentalmente narrativas. É un fillo de labradores. A partir de 1970 comezou a escribir algunhas obras de poesía. Darío Xoán Cabana naceu o 19 de abril de 1952, así que ten 68 anos. Agora vou a falar sobre o libro. O libro vai sobre un neno que se chama Breogán, que lle gustan moito as aventuras de Bergantiano. O neno ten un amigo que a súa irmá lle gusta a Breogán, que se chama Rosiña. Un día estaban no parque cando de repente pasou Rosiña. Breogán díxolle ao seu amigo que esa chica era moi guapa. Cando o seu amigo lle dixo a Breogán que era a súa irmá. Entón, ao día seguinte, quedaron para xogar os tres, pero o seu amigo xurdíronlle asuntos e non puido quedar. Entonces quedaron os dous. Tuveron xogando todo o día e pasarono moi ben. Os días seguintes quedaron todos os días hasta que se fixaron mozos. Normalmente no verán iban a unha casa de campo todos os amigos, pero este ano os seus amigos non podían ir porque as súas nais non lle deixaban por suspender. Entón, Breogán tuvo a idea de ir eles os tres. Pasaron moi ben no campo. Cando volveron, Breogán díxolle a súa nai que quería cambiar de colexio, pero a súa nai non lle parecía moi boa idea porque senón non lle coincidían os horarios e tiña que facer Breogán a comida. Pero ao final, Breogán conseguiu. Ao día seguinte, Breogán e Rosiña quedaran, pero a súa familia díxolle a Rosiña que non podía porque tiñan comida familiar. Entón, ese día, Rosiña avisou a Breogán de que non podían quedar. E Breogán púxose moi triste. Entón, comeu e pola tarde decidiu ir dar un paseo. Cando de repente viu a Rosiña falando con un chico de moi cerca. Entón, Breogán enfadouse e foi pa casa. Na casa bebeu moito. Entón chegou o seu avó e o seu avó díxolle que eran mal de amores. E Breogán díxolle que non, pero resultaba ser que sí. Ao día seguinte, Rosiña chamouno e díxolle que era o seu primo. Entón, arreglaron as cousas e seguiron felices.